e da súa felicidade. Son de Seu naceu hai uns cantos aniños xa, hai 8 anos, na Escola Municipal de Artes e Oficios, a ETRAF, Escola Municipal de Música Folk Tradicional, antes Escola Municipal de Artes e Oficios, con un pequeno rollo burocrático que ahora non venga conto para nada. E agora, 8 anos despois, son de Seu, son exalumnos, alumnos e profes compartindo a aventura musical. E tamén a aventura discográfica, como Barlovento, a que hoxe lles presentamos. Cando os músicos que traballamos neste mundo da música folk tradicional temos a fortuna e o privilexio de poder tocar en Pontevedra, parece como si a beira de nós, a carón de nós, tuviéramos sempre as presencias agradables, fantasmagóricas pero agradables, dos que foron os grandes da historia da música galega, do San Pedro, os Feijó, os Sai, que parece que o sentir ao lado, sempre apoiando. Xente que viviu en Pontevedra e xente que 100 anos despois aínda temos que ir descubrindo, porque os galegos aínda non fomos quen de situalos no lugar da historia que se merecen. Para eles e para todos aqueles que lles cantaban as cancións e lles tocaban as pezas das músicas antiguas, para todos eles foi dedicado Barlovento e en general toda a actividade musical de Son de Seu. Moitísimas gracias, acabamos de empezar con un pasacorredoiras e seguimos cunha alborada, como empezan todas as boas festas. A alborada chamase Alborada de Ponte Calderas. Nos fixemos unha revisión que denominamos Vencer no Camiño. Benvidos ao universo sonoro de Son de Seu. Moitas gracias.